É tamén, dende unha perspectiva libertaria, un dos grandes referentes do movimento antiglobalización. É membro do Consello Editorial de Sin Permiso dende a súa fundación en 2006 e ten escrita máis dunha trintena de libros en galego e castelán. Na súa meirande parte sobre as transicións en Europa Central e Oriental contemporánea, así como sobre temas xeopolíticos e de interés xeral. E, sobre todo, destaca por ser un gran coñecedor do espacio da desaparecida da Unión Soviética e dos Balcáns. Mestre Taibo, permítame en representación da aula Castelao mostrarlle o noso máis profundo recoñecemento polo seu compromiso ca humanidade, co pensamento libre e con Galicia, e o noso agradecemento pola súa xenerosidade ca Semana Galega de Filosofía. Consíntanos, para encadrar o calado e a importancia de súa presenza hoxe neste foro, facernos eco das súas verbas cando afirma que, entre as moitas obrigas de quenes estamos na zozobra, atópase a de denunciar os silencios culpables e ocultatorios que dominan sin contestación nos medios do sistema. Ou cando defende que a fonte principal desa zozobra non é outra que a debilidade que arrastramos, é dicir, a nosa dificultade para tecer lazos ca xentes que resisten fronte á lógica dos imperios e fronte a un militarismo omnipresente. Xa para rematar, autorícenos como aula Castelao a facernos o seu afán de poñer os freos de emerxencia, redistribuir radicalmente a riqueza, procurar respostas colectivas, isto é, sair do capitalismo, e soster con vostede que na mentres e pese a todo non a guerra entre os povos, non a paz entre as clases. Ten a palabra o mestre Carlos Taibo. Bo día, escoítase ben, verdade? Debo confesarvos que me sinto bastante incómodo hoxe, e non pola vosa compañía, sino polo feito que explica a miña presenza neste lugar. Xa ficou claro que Atilio Borón, infelizmente, por motivos de saúde, non pudo viaxar desde a Argentina, e tócame a min asumir unha tarefa inasumível, a de sustituílo. O único que confío é que non vos faga perder demasiado tempo. Pedíranme as amigas e os amigos, organizadores desta Semana Galega de Filosofía, que tentase argallar unha exposición relativa ao que acontece desde hai case 2 meses en Ucrania. Sempre que asumín esa tarefa nos 2 últimos meses, procurei mencionar, antes de entrar en materia, 3 observacións. Cal é a primeira delas? É certo que eu traballei durante 30 anos nunha universidade pública en Madrid sobre o espazo ruso-soviético, mas debo confesarvos que os coñecementos acumulados a duras penas me permiten lidar con un conflicto como o que se desenvolve nestas horas en Ucrania ou Ucraína, segundo a Raga. Traballei, certamente, sobre conflitos nese espazo ruso-soviético, que sei eu, Transnistria, Nagorno-Karabaj, Chechenia, Abjasia, Osetia do Sul, ou, máis recentemente, Crimea e o Donbass. Mas pareceme que eses conflitos son pequenas escaramuzas en comparación co que temos diante dos ollos, de tal maneira que os coñecementos derivados deses estudos a duras penas me sirven. Tampouco non é demasiado útil o coñecemento que acumulei en relación coa figura do presidente ruso destas horas, Vladimir Putin. Se hai 2 meses alguén me tivese preguntado quen era Putin, diría, teria dito, que era un dirixente prudente, que sopesaba con moito cuidado os movimentos, de tal maneira que, cando movía algunha peza, o facía asumindo riscos menores. Con toda evidencia, non é isto o que se abriu camiño no decurso dos 2 últimos meses. Se hai 2 meses, en fin, alguén me tivese preguntado que o que estaba a acontecer en Ucrania, teria respondido frívolamente que Rusia estaba a sacar músculo para mostrarlo ás potencias occidentais, e que no mellor dos casos mostraba alguna disposición a mover alguna peza menor na Ucrania Oriental, no Donbass, para fortalar a posición correspondente ás milicias prorrusas. Con toda a evidencia, a miña resposta teria sido un erro mayúsculo. Cal é a segunda das miñas observacións?
Entendo eu que non hai ninguna xustificación, nin maior, nin menor, da intervención militar rusa en Ucrania, que fixo que os argumentos que podían estar ao alcance dos gobernantes rusos, que non eran precisamente escasos, perdesen boa parte do seu pulo. Creo que na nosa cabeza debe estar, antes que nada, o sofrimento de moitísimas xentes. Falo da población civil ucraniana, mas tamén dos soldados dun ou doutro bando. Eu estou en contra das guerras, dos exércitos, das alianzas militares e dos imperios, dos de aquí, dos de acolá e dos que están no medio. E pareceme que un guía interesante para sair desta zozobra é ese que mencionou a compañeira hai un momento, un bello lema libertario que reza non a guerra entre os povos, non a paz entre as clases. Vai a terceira e última das miñas observacións preliminares. Vin que tendes nunha mesa na entrada algúns dos meus libros, entre eles un libro intitulado en español Rusia frente a Ucrania, Imperios, Pueblos, Energía. As dúas primeiras edicións desa obra apareceran en 2014 ao abrigo das crises ucranianas daquel ano. O libro esgotouse e o editor, penso eu que con criterio respeitável, decidiu non reeditalo, porque o interese público por Ucrania tiña descido moitos niveis. Desde antes de Nadal, o mesmo editor andaba por trás de min para que traballase nunha eventual actualización deste libro, e eu negábame semana tras semana. Ata que chegou o 20 de xaneiro, e tiven a oportunidade de escoitar nun canal de televisión de ámbito estatal como a expresidenta madrileña, Cristina Cifuentes, explicaba o conflicto de Ucrania. En esas condicións decidín que tiña que acometer o esforzo correspondente e traballar nesa actualización que dedico cariñosamente a Cristina Cifuentes. Si ese libro ten algunha vantaxe, atrevereime a enunciar dúas. A primeira é que achega unha argumentación máis complexa da que defenden os nosos tertulians. Alguén dirá, non debe ser moi difícil. A segunda é que proporciona elementos que contribúen a fortalar a tese de que as potencias occidentais son tamén responsáveis desta guerra ou, ao menos, dos mecanismos que conduciron a súa xeración, sen que, nas páxinas desa obra, exista vontade algunha de defender o actual presidente ruso ou de rir as grazas a aqueles que pensan que un xenuino Che Guevara do século XXI. Cal é a primeira e agora entro si en materia das miñas observacións. Interésame formular algunhas ideas básicas sobre Ucrania. Ucrania é un país con 600.000 kilómetros cuadrados poboados por 46 millóns de habitantes. De sempre foi obxecto da cobiza dos grandes imperios que a rodean. Durante séculos, a influencia maior foi exercida desde o oeste polo Imperio Polonés e desde o leste polo Imperio Ruso. No bo entendido de que por trás estaban tamén as presións desenvolvidas por outros dous imperios, o otomano e o austro-húngaro. Isto que vos conto ten, desde o meu punto de vista, un reflexo interesante na condición de dúas cidades ucranianas. A primeira é Lviv, ou Lvov, situada no oeste da República, perto da fronteira de Polonia. Lviv só estivo baixo a dominación de Rusia durante 50 escasos anos na segunda metade do século XX. A outra cidade é Kharkiv ou Kharkov, situada no oriente ucraniano, moi perto da fronteira de Rusia. Kharkov, en trocas, ten estado baixo a férula rusa, baixo a férula de Moscovo ou de San Petersburgo, desde hai nada menos que 5 séculos. Ben podedes intuir que esta condición deseña naturezas moi diferentes nun e noutro lugar. Pídovos que fagades un exercicio xeográfico adicional e que tracedes unha liña imaginaria que comunica a segunda das cidades mencionadas, Kharkiv ou Kharkov, con o porto de Odesa, na beira do Mar Negro,
perto das fronteiras con Roménia. Por debaixo desa liña imaginaria fica unha terceira parte do territorio ucraniano, na que a presenza da lingua e da cultura rusa é moi forte. Por riba quedan, naturalmente, as outras dúas partes nas que esa presenza é sensibelmente menor. Segundo unha estimación que recollí no libro que mencionei hai uns minutos, en 2014 as dúas terceiras partes da población ucraniana eran o que chamarei ucranianos étnicos, de tal maneira que os rusos configuraban un 24 ou 25% deses habitantes. Debo confesarvos que estes dados que veño de mencionar teñen hoxe, intúo, unha utilidade moi limitada. Por qué? Porque os dous grandes criterios que permiten determinar a etnicidade en Ucrania están sometidos a dúbidas. O primeiro é a autoadscripción étnica. As xentes autodefínense como rusos, como ucranianos ou como o que desexen. Este criterio é nevoento hoxe porque compre concluir que os feitos dos 10 últimos anos en Ucrania ben poderon modificar as adhesións étnicas de boa parte da población. O segundo criterio é a lingua, un criterio aparentemente máis sólido. Diríamos que son ucranianos as xentes que teñen o ucraniano como lingua materna e rusos que teñen o ruso como lingua materna. Acontece, porén, que en 2014 había nada menos que 6 millóns de habitantes de Ucrania que tiñan o ruso como lingua materna e, porén, se autodescribían como ucranianos, algo que, de novo, xera problemas en termos de determinación do que acontece hoxe en día. Neste escenario étnico complexo, debo salientar, por sorprendente que pareza, que Ucrania, desde o momento da súa independencia, en 1991, foi un estado unitario, no que se recoñecía unha única lingua oficial, o ruso. Non desexo esquecer, naturalmente, que esta circunstancia conflictiva que menciono algo ten que ver coa constitución dun Estado-nación de novo conflictivo, de tal maneira que o debate que está na rebotica é máis complexo do que un primeiro ollar invitaría a concluir. Permitídeme que formule un par de observacións sobre o panorama político ucraniano. A primeira salienta que o país infelizmente se caracteriza por o peso inxente da corrupción. No ano 2014, alguén describeu o Parlamento ucraniano como o máis monetizado do planeta, para salientar a tese de que nel tomaban asento de maneira abrallantemente maioritaria grandes fortunas ou no que na Xiria comezamos a chamar oligarcas. Tamén hai oligarcas ucranianos, a maioría deles procedentes, por certo, das rexións do oriente do país, as máis ricas. Alén diso, debo lembrarvos, probablemente sabedes a que me refiro, que no ano 2004 se rexistrou en Ucrania a chamada Revolución Laranxa. En adiante e durante anos se sucederan no goberno do país figuras políticas que eran descritas como pro-occidentais ou pro-rusas. Ningunha delas podía ser plenamente pro-occidental ou plenamente pro-rusa. Cando chegou ás máximas instancias de poder da República de Ucrania un candidato comúnmente descrito como pro-occidental, Yushchenko, tivo que pactar con Moscovo. E cando anos despois o turno correspondeu a un candidato pro-ruso, Yanukovych, tivo que chegar a acordos coa Unión Europea. En 2014, un inquérito desenvolvido en Ucrania concluía que había unha levián maioría de cidadáns ucranianos que outorgaba maior relevo ao mantemento dunha relación fluida con Rusia. Mais pouco por trás había unha bolsa importante de población que lle outorgaba relevo á manutención dunha relación fluida coa Unión Europea. Paréceme que non me precipito se extraio unha conclusión do que veño de contar. Cando eses dous proxectos se presentaban como excluintes, os apoios que recibían descían moito. A conclusión que extraio é que a maioría da población de Ucrania,
consideraba que o futuro do seu país era de servir de ponte entre a Europa Occidental e o mundo ruso, un proxecto que, infelizmente, en virtude da acción de tirios e de troianos, non callou nos 10 últimos anos. Termino estas rápidas observacións coa lembranza dalgúns dados que se fixeron valer en 2013 e 2014. En finais do primeiro deses anos, lembraredes que se rexistraron manifestacións importantes nas principais cidades ucranianas, e nomeadamente na Praza Maidán da capital Kiev. Entendo eu que nesas manifestacións se xunguiron dous proxectos moi diferentes. O primeiro, artellado por un feixe de movimentos sociais críticos que contestaban legítimamente o carácter corrupto da sociedade e dos gobernos ucranianos dos anos anteriores. O segundo, o pulo crecente de forzas da extrema direita que pasaron a ocupar postos importantes nos estamentos directores e, singularmente, nos estamentos militares da República de Ucrania. En febreiro do ano seguinte, 2014, o presidente do momento, Yanukovych, abandonou o país ao abrigo do que desde Moscovo se describiu con argumentos legítimos como un golpe de Estado. Ben é certo que a discusión de novo era máis complexa. Dous meses despois, en abril, a península de Crimea, un territorio que formaba parte daquela de Ucrania, poboado mayoritariamente por rusos, un presente realizado por Khrushchev a Ucrania en 1954 para celebrar o 300 aniversario da unión histórica entre Rusia e a propia Ucrania, organizou un referendo de autodeterminación non particularmente limpo. En o decurso dese referendo, a maioría da población se inclinou por defender, en primeiro lugar, a independencia de Crimea e pouco despois a anexión da península pola Federación Rusa. Nas semanas seguintes estalou un conflicto bélico na Ucrania Oriental, no Donbass, un conflicto saldado, según unha estimación que corre por aí, con 14.000 mortos, boa parte deles xerados por bombardeamentos indiscriminados do exército ucraniano sobre a población civil. Ben, cal é a segunda observación que quero facervos? Interésame identificar media dúcia de datos que permiten, desde o meu punto de vista, situar o conflicto tal e como hoxe o vemos. Cal é o primeiro deses dados? Paréceme a min que Rusia fixo todo o que estaba na súa man para preservar durante moitos anos unha relación fluida co mundo occidental. Entre o que fixo foi procurar unha relación cordial que en determinados momentos foi manifestamente submisa. Isto aconteceu, desde o meu punto de vista, en dúas etapas razoablemente prolongadas. A primeira desenvolveuse entre 1991 e 1996 con Yeltsin na presidencia da Federación Rusa, a segunda cobrou corpo con Putin na cabeza do país entre 2000 e 2006. Permitídeme que coloque o ollar nesta segunda etapa. Na tarde do 11 de setembro do ano 2001, o día dos atentados de Nova York e de Washington, o presidente ruso de aquel momento, Vladimir Vladimirovich Putin, declarou un franco apoio ás políticas supostamente antiterroristas que se aprestaba a desenvolver o seu homólogo norteamericano do momento, George Bush fillo. Ese apoio manifestouse nunha política de franca colaboración de Rusia coa intervención militar norteamericana en Afganistán no propio ano 2001 e máis adiante, en 2003, nun silencio connivente de Moscovo ante a impresentável agresión militar de Estados Unidos no Irak. Estou na obriga de preguntar que foi o que Rusia recibiu a cambio do que, repito, nun caso foi un apoio manifesto, Afganistán, en outro, un silencio connivente, Irak. Nada máis sinxelo que responder a esta pregunta. Absolutamente nada. Estados Unidos mantivo en vigor o seu programa do chamado escudo antimíseis
que obedecía nunha das súas dimensións fundamentais ao propósito de reducir a capacidade disuasoria dos arsenais nucleares ruso e chinés. Estados Unidos non dubidou en apoiar unha nova ampliación da OTAN que neste caso beneficiou a tres repúblicas exsoviéticas, as tres repúblicas do Báltico. Estados Unidos negouse a desmantelar as bases teóricamente provisorias que perfilara no Cáucaso e na Asia Central no outono de 2001 para botar adiante coa intervención militar en Afganistán. Estados Unidos non dubidou en apoiar as chamadas revolucións de cores que auparon a poder a gobernos hostís cara a Rusia en países como Xeorxia, Ucrania e Kirguizistán. Estados Unidos, en fin, non outorgou á Federación Rusa ningún trato comercial de privilexio. Nestas condicións, sospeito que estaba servida unha conclusión. Era inevitável que Moscovo buscase un camiño de ruptura ao abrigo dunha política exterior crecentemente independente. Díxeno moitas veces as últimas semanas. O Putin que hoxe coñecemos é, en certa medida, subliño esta cláusula, en certa medida, o producto da prepotencia e da ignominia dos gobernantes norteamericanos de aquel momento que pensaron que non tiñan que premiar en forma ningunha a colaboración activa, mesmo a submisión da Federación Rusa. Segundo dado importante. A Convención afirma que Rusia saiu gañadora das crises ucranianas do ano 2014. Por qué? Porque, como xa dixen hai uns minutos, conseguiu anexionar un territorio simbólico e materialmente interesante como é Crimea, e colocou os alicerces dunha eventual dominación nunha pequena parte da Ucrania Oriental, nun tercio dos oblasti de Lugansk e de Donetsk. Temo que esta versión dos factos ignora elementos fundamentais. Por qué? Porque a meirande parte do territorio ucraniano basculou claramente cara a Occidente, de tal maneira que Rusia perdeu o control sobre ese territorio. Hai unha teoría xeopolítica que disfruta de apoios certos en Estados Unidos e na propia Rusia e que afirma que Rusia será un imperio se controla Ucrania. Perderá en troques a condición de imperio se perde ese control. Debo confesarvos que non simpatizo moito con esta versión xeopolítica, mas non teño dúbida ningunha de que forma parte do miolo do que Putin pensa en relación co que ten acontecido nos últimos anos e co que ocorre no momento presente. Dou un paso máis, o terceiro. Desde o meu ponto de vista, o contencioso aliorta a briga ucraniana destas horas non remete a unha confrontación entre sistemas políticos, modelos económicos ou cosmovisións ideolóxicas. Remete, antes ben, a unha colisión moito máis tradicional, entre os imperios e os seus intereses. Permitídeme que mergulle nunha das hipóteses que desbotei, o da confrontación entre cosmovisións ideolóxicas. Xa dixen antes que non teño ninguna dúbida de que moitos dos estamentos de poder da República de Ucrania están presentes forzas de extrema direita. Mas descrever Ucrania como un país de extrema direita é simplificar algo que merece códigos máis profundos. De facto, no Parlamento ucraniano non hai hoxe ninguna forza política describível como de extrema direita, aínda que admito que os códigos de descripción destas cousas ben poden ser neboentos. Cando o presidente ruso Putin afirma que unha das razóns principais que moveron ao seu país a intervir militarmente en Ucrania é desnazificar esta última, ten un direito a preguntarse se o que hai por trás non hai un proceso alternativo de renazificación a través da presenza paradoxal do exército ruso. Procuro ollar as cousas desde outro lado do espello. Quen pense a estas alturas que na Rusia de Putin ou entre os seus aliados locais no Donbass hai algún proxecto antifascista, sospeito que ten algún problema grave de
ordeamento dos factos. A Rusia de Putin é unha mistura de discurso imperial tradicional, nacionalismo étnico, defensa dos valores tradicionais, da familia, da sociedade patriarcal e da Igrexa ortodoxa, dominio indisputado desos inmorais oligarcas que se fixeron con boa parte do sector público da economía sometido á fraudulenta privatización na última década do século XX e, en fin, lacerantes desigualdades sociais. Non sei que é o que todo isto pode ter que ver con un proxecto antifascista. Dou un brinco máis, o cuarto, para lembrarvos o relevo dunha palabra máxica, gas, o gas natural. Moitas veces se dixo que a Unión Europea en xeral, algúns Estados membros de maneira nomeada, arrastra unha delicada dependencia no que atinxe aos suministros do gas natural ruso. É verdade, mas a miúdo esquecemos que a dependencia é mutua. Rusia non dispón hoxendía de compradores alternativos para o seu gas natural e precisa como auga de maio as divisas fortes que chegan ao abrigo das exportacións correspondentes. Hai unhas semanas mencionei con ironía nas redes sociais que se na Ucrania destas horas alguén quere salvar a vida, está claro que é o que debe facer: colocar a súa tenda de campaña nos arredores dun oleoducto. Ninguén bombardea os oleoductos, nin o exército ucraniano, nin o exército ruso. En 2006 e 2009 producíronse dúas crises do gas derivadas de desavinzas comerciais entre a Federación Rusa e Ucrania. Saldáronse na interrupción, nunhas pocas horas, dos suministros de gas natural ruso á Unión Europea. En 2014, como xa sabemos, se abriu camiño unha guerra salvaxe na Ucrania Oriental. Nunca se interromperan os suministros de gas natural. Poderoso caballero es don dinero, que escribeu hai 5 séculos Quevedo. Vou pola quinta das miñas observacións de contorna. Sospeito que temos que acostumbarnos a lidar con conflictos sucios, nos que o currículo penal dos axentes que operan sobre o terreno deixa moito que desexar. Digo doutra maneira, non vamos ter diante dos ollos conflictos como os de Palestina ou o Sahara Occidental, nos que é moi sinxelo identificar con rapidez agresores e vítimas. Poño un exemplo que sospeito permite alicerzar esta tese, o da actitude que todos eses axentes están a amosar en relación con o dereito de autodeterminación. Defenden ese dereito cando lles convén e o rexeitan cando non lles convén. Estados Unidos defendeu-no no seu momento en Kosova, mas rexeitou-no en Abjasia, en Osetia do Sul ou en Crimea. Sobre o papel, a posición oficial rusa, que non era a miña, era o menos consecuente na medida en que se caracterizaba pola vontade de rexeitar sempre o principio de libre determinación, até que chegou Crimea en 2014 e Moscovo mudou tamén de opinión. Recupero un sexto e último elemento de avaliación da situación. Debo invocar neste caso o nome dun país moi afastado na xeografía, China. Hai quen pensa, por exemplo, para introducir esta tese, que os graves problemas que as sancións económicas internacionais están a provocar na economía rusa van ser resoltos ao abrigo dun incremento sustancial das relacións comerciais da Federación Rusa con China. Estou na obriga de chamarvos a atención sobre o feito de que a relación bilateral ruso-chinesa non é tan fluente e cordial como un primeiro ollar invitaría a concluir. Por que o digo? Por varias razóns. A primeira obriga a subliñar a disparidade inxente do tamaño das economías da Federación Rusa e da China. Cando a Unión Soviética desapareceu en 1991, o tamaño da economía rusa era moi similar ao tamaño da economía chinesa.
hoxe a economía chinesa é 4 veces máis grande do que a economía rusa. E isto diseña, naturalmente, capacidades de influencia e de presión moi diferentes. En segundo lugar, pareceme que non está de máis que subliñe que a percepción que os gobernantes chineses defenden das relacións internacionais do momento é diferente da que branden os seus homólogos rusos. En que sentido? China sigue concebendo o planeta como unha realidade bipolar, marcada por dúas grandes potencias que competirían entre sí, os Estados Unidos e a propia China, que neste ámbito tería sustituído a Unión Soviética de antano. A percepción rusa, probablemente máis axeitada á postración do país, fala dun planeta multipolar no que habería media dúcia de grandes potencias chamadas a entrar en confrontación ou a chegar a acordos. Neste caso, trataríase de Estados Unidos, da Unión Europea, da propia China, de Xapón, de Rusia ou da India. O terceiro e último motivo de disensións obrígame a salientar que, desde o meu punto de vista, as relacións comerciais entre a Federación Rusa e a China non terminan de soltarse. E isto, entendo eu, é fundamentalmente o producto de receos que se revelan no primeiro deses axentes e que teñen como escenario fundamental a fronteira entre os dous países en Asia. Ao norte desa fronteira, na Siberia Rusa, a densidade de población é moi baixa. No sul, no escenario chino, como sabedes, hai un perfeito fenómeno de ebullición demográfica. Rusia teme, con moita claridade, que un incremento substancial das relacións comerciais con China se traducise na chegada, pase niño, de emigrantes chineses que vieran adulterar delicados equilibrios demográficos en Siberia, algo que, desde o meu punto de vista, e desde moito tempo atrás, desde o século XIX, se traduz en receos moi claros no que atinxe a un incremento substancial desas relacións comerciais. Cal é a terceira das miñas observacións? Hai unhas semanas, en Twitter, unha persoa que por unha vez era cortés e que asinaba co seu nome, afirmou que a xente de esquerdas, infelizmente, dedicábamos o 80% do noso tempo a criticar a OTAN cando no escenario ucraniano destas horas había tarefas máis urxentes. Recoñecerei que algo de razón non lle faltaba, mas tiven a necesidade de defenderme. Se eu falo sempre da OTAN é porque, infelizmente, nos nosos medios de comunicación hai un silencio rotundo no que atinxe a responsabilidade, díxeno ao principio de todo, das potencias occidentais na xeración desta crise. De tal maneira que procuro encher o baleiro que deixan os medios de incomunicación. A OTAN é responsável principal do que nos 30 últimos anos foi un cerco desenvolvido sobre a Federación de Rusia. Manifesto dunha banda na incorporación de Estados da Europa Central e Oriental e no establecemento dunha chea de bases militares que rodean a Rusia. En manifesto desleixo dos compromisos enunciados polos presidentes norteamericanos do momento en finais da década de 1980 e principios da de 1990, no sentido de que garantizarían unha plena seguranza para a Federación Rusa. Permitidme que neste caso agregue unha observación que dá conta de algo que sabedes, mas que a miúdo se nos esquece. O conflicto ucraniano desenvólvese na periferia da Federación Rusa, non na periferia dos Estados Unidos. Que acontecería se en Canadá México, en virtude das razóns que fosen, chegasen ao poder gobernos hostís a Estados Unidos, decididos a colocar eses dous países nunha alianza militar inimiga de Washington? Pensades que a reacción de Estados Unidos sería moi diferente da impresentável reacción desenvolvida nas últimas semanas pola Rusia de Putin? A OTAN é punta de lanza, doutra banda, dun activo proceso de terceiro mundización na Europa Central e Oriental.
se nos libertamos da fanfarria retórica ao uso, que é o que procuran aos nosos empresarios nese xigantesco espazo xeográfico? Unha man de obra barata que explotar, materias primas razoablemente gulosas e mercados máis ou menos prometedores. A OTAN, doutra parte, desde o meu ponto de vista, dificilmente pode presentarse como o adaíl da causa da democracia. Neste caso, non vos vou amolar con ningunha sisuda reflexión sobre as miserias da democracia liberal. Contentareime con lembrar que a dictadura portuguesa de Oliveira Salazar, coeva do franquismo, foi un Estado membro da OTAN, que un Estado membro da OTAN e a Turquía de Erdogan responsável dun xenocidio en toda regla no Kurdistán, que o son as Polonias e Hungrías dos gobernos da extrema direita, e que o podería ter sido a Ucrania de Zelensky, que desde o meu ponto de vista mostra un sistema político co mesmo rigor que o da Rusia de Vladimir Putin, nen máis nen menos. Agregarei, en fin, para terminar con estas observacións sobre a Alianza Atlántica, que é responsable fundamental do ancoramento de moitos códigos de dupla moral que nos invitan a xulgar de maneira diferente aos amigos e aos enemigos, aos poderosos e aos débiles. Queredes algún exemplo do que quero salientar? Hai unhas semanas, de novo con vocación irónica, coloquei en Facebook un comentario que mal que ben afirmaba: "Pareceme moi ben que aos deportistas rusos se lles prive da posibilidade de participar nas competicións internacionais. É un paso adiante, porque dou por descontado que mañán, cando Estados Unidos ou Israel cometan as tropelías as que nos teñen afeitos, os seus deportistas tamén serán privados da posibilidade de participar nesas competicións internacionais. Dou unha reviravolta máis. Eu creo que cumpre aplaudir sen cautelas as xentes que nestas horas acollen refugiados ucranianos, xentes que se viran obrigadas a fuxir do seu país e que merecen toda a nosa solidaridade. Subliño isto. Mas quero preguntarme onde estábamos nós na nosa tarefa solidaria cando o presidente ruso, Vladimir Putin, desenvolveu unha política de terra queimada na Chechenia, no Cáucaso Septentrional. Parece que os chechenos non tiñen os mesmos direitos que os ucranianos destas horas. En fin, escoitei moitas veces nos últimos días que o de Ucrania é un fenómeno inédito na historia planetaria. 2003, Irak. Que diferenza hai no que atinxe a crueza da intervención militar injustificável dunha grande potencia, nese caso Estados Unidos, que fai uso do mesmo pulo imperial que o que desenvolve Putin nestas horas? Isto é un exemplo de libro de dupla moral. Cuarta das miñas observacións. Teño que descer inevitablemente sobre o escenario ucraniano destas horas para facervos algúns comentarios máis ou menos rápidos. Antes, gostaría de comentar o que eu entendo que é o traballo desenvolvido por moitos medios de incomunicación. A miña primeira observación ao respecto invita a identificar, en primeiro lugar, as censuras. Na maioría dos nosos medios, a posibilidade de asinalar que os nosos países están na orixe desta guerra e que son responsáveis, como é naturalmente a Rusia de Putin, son moi reducidas. A manipulación maniquea está na orde do día, de tal maneira que sospeito que calquera persoa moderadamente sensible se decata a xiña de que resulta difícil dar creto a moitas das informacións que se empregan. Está a agromar, en fin, un activo proceso de rusofobia que ten como resposta unha nada saudável, por certo, ucraniofobia. A maioría dos expertos, infelizmente, sucumbiran ao feitizo destas más tentacións. Sospeito que neste caso os expertos que se moven polos medios son normalmente xentes que saben ou din saber de cuestións militares, de tal maneira que os procesos de fundo fican
completamente fora da nosa consideración. Nada do anterior intúo eu é o principal. O principal é a tarefa de espallamento de doutrina que corresponde aos nosos todólogos, aos tertulianos. No principio da guerra, un día asinalei, de novo con vocación irónica, que agardaba que chegase a noite para poder escoitar a Miguel Ángel Revilla, o presidente cántabro, explicándonos a crise ucraniana. Confesarei que era unha ironía, mas despois estaba aí explicando a crise ucraniana. Teño dereito a preguntarme por tantos xornalistas que sospeito que non están a resistirse ante semellante grau de manipulacións que o invaden literalmente todo. Ben, alén disto, cal é a primeira observación que quero facervos sobre o escenario presente? Volvo ao principio da miña palestra, cando confesei que os meus coñecementos son moi limitados. Debo confesarvos que non me resulta fácil identificar a razón ou as razóns que conduciran a Federación Rusa a intervir militarmente en Ucrania. É verdade que podo propor algunhas explicacións, mas ningunha delas me parece plenamente convincente. Cales son, nun rápido ollar, esas explicacións? Primeira, o escenario económico e social da Federación Rusa nos últimos 10 anos é mau. Esta explicación afirma que o presidente ruso, Putin, sabedor das regras dese escenario, tería asumido unha operación militar en Ucrania que tería esperado fose rápida e triunfante, coa ollada posta en que os seus concidadáns esquecesen moitos dos problemas que marcan indelebalmente a súa vida cotidiana. É verdade que o escenario económico e social ruso non é bon, mas tampouco me atrevería a calificálo de tétrico. En calquera caso, a intervención militar de Moscovo en Ucrania o único que fixo foi afortalar os elementos negativos característicos dese escenario. Unha segunda explicación considera que Putin tería sido vítima dun arrouto imperial militar que tería aconsellado intervir militarmente en Ucrania para restaurar o control desenvolvido pola Federación Rusa e mostrar de novo músculo diante das potencias occidentais. Neste caso, os problemas da tese son dous. O primeiro é cronolóxico. Por que agora? E non dentro de 5 anos? Ou por que non foi hai 10 anos? O segundo problema é máis grave. Esta tese parece botar man dunha hipótese de carácter psicolóxico. Putin tería enlouquecido asumindo unha operación militar visiblemente fora de racionalidade. Rusia é un país complexo e o proceso de toma de decisións tamén é complexo. É certo que o poder está moi concentrado no presidente, mas teño que dar por descontado que nese proceso de toma de decisións interviron instancias do poder político, económico e militar que convidan a refiar da tese de que o presidente pudo enlouquecer. A terceira explicación afirma que Rusia tería intervido en Ucrania para controlar materias primas non enerxéticas moi gulosas como as que acobilla o territorio ucraniano. Esta explicación, infelizmente, é moi débil. A Rusia faltanlle moitas cousas, mas entre elas, con certeza, non están materias primas. É o país con moito máis rico do planeta. A cuarta tese explicatoria ten certo carácter conspiratorio. Afirma que a Rusia de Putin tería mordido o anzol que terían colocado diante da súa boca as potencias occidentais e nomeadamente Estados Unidos. Non esquezades que Estados Unidos está moi lonxe de Kiev e de Moscovo, aínda que Kiev e Moscovo están moi perto de Varsovia ou de Bruxelas. Estados Unidos parece gañar visiblemente desta crise, consigue dividir a Unión Europea e no propio ámbito da briga enerxética está a obtener beneficios en virtude dos prezos altísimos das materias primas correspondentes. Neste caso, claro, o problema é que as potencias occidentais, de ser certa esta tese,
terían asumido un risco visible ao que me referirei inmediatamente. Hai probablemente unha quinta e última explicación que non dá conta do porqué da intervención, mais sí do como. Segundo un rumor relativamente espallado, a cúpula directora do FSB, dos Servizos de Inteligencia de Seguranza Rusos, estaría retida desde hai semanas en Moscovo por ter proporcionado unha información falsa, senón falsa e equivocada, sobre as prestacións do exército ucraniano. Segundo esta visión dos feitos, o presidente Putin ficaría alleo aos consellos dos seus asesores que terían aconsellado asumir unha maior prudencia no escenario ucraniano. Volto ao que dixen hai uns minutos. Ninguna destas explicacións me parece plenamente convincente, aínda que todas elas achegan dados interesantes e permiten colocar algunhas das pezas do quebracabezas. Sobre o papel é máis sinxelo responder a unha segunda grande pregunta. Cal é o obxectivo de Rusia ao abrigo da intervención militar en Ucrania? Puxen por diante un cauteloso sobre o papel porque durante varias semanas din por descontado que o obxectivo desa intervención en modo ningún podía ser afortalar a posición das milicias prorrusas na Ucrania oriental. Si este era o obxectivo, non podíamos explicar unha operación terrestre que conducía ao exército ruso ás proximidades de Kiev ou de Odessa a centenas de quilómetros da Ucrania oriental. Sabedes que desde hai dúas ou tres semanas parece que Rusia concentra os seus esforzos na rexión do Donbass. Isto non obriga a desbotar por completo que os obxectivos sexan máis amplos xeográficamente. Hai quen pensa que se centran en controlar a saída ao mar de Azov. Hai quen vai máis lonxe e suxire que Rusia desexaría evitar que Ucrania mantivese unha saída ao Mar Negro. Hai quen considera que o obxectivo maior de Rusia é controlar a metade do territorio ucraniano, as terras colocadas ao leste do río Dnieper, e hai quen estima que Rusia desexaría ou teria desexado, ao menos no momento inicial, controlar toda a Ucrania. As únicas informacións máis ou menos solventes no que atinxe a estas discusións chegan ao abeiro das negociacións que se manteñen desde semanas atrás. Segundo un criterio que parece acreditável, Rusia tería imposto dúas grandes condicións. A primeira, que as autoridades ucranianas recoñecesen a soberanía rusa sobre Crimea e a Ucrania oriental, sen especificar, ben é certo, que compre entender por Ucrania oriental, que é un conceito neboento demais, e a segunda, que Ucrania debise un Estado neutral con un compromiso paralelo de non incorporarse á Alianza Atlántica, proposta que parece ten sido aceitada semanas atrás polo presidente ucraniano Zelensky. De novo, debo salientar, porén, que isto da neutralidade non facilita a nosa comprensión do que hai por trás. En que sentido o digo? Que modelo de neutralidade debemos reter na cabeza? O modelo finlandés ou o modelo bielorrusa? Finlandia é un Estado membro da Unión Europea, mas non é membro da OTAN e desenvolve unha política exterior relativamente independente, o que pode ser a política exterior dun Estado no planeta no que estamos. Falando en propiedade, en trocas, Bielorrusia non é un Estado neutral, é un aliado dócil de Moscovo, de tal maneira que importa moito delimitar se Rusia estaría disposta a aceitar para Ucrania un modelo como o finlandés ou o que tería en mente sería un modelo como o bielorruso. Dou un salto máis. O terceiro. Se alguén me pregunta se penso que as negociacións en curso van provocar a chegada dun cesar o fogo ou máis aínda dun acordo de paz, son dúas cousas diferentes, responderei que na miña intuición a resposta é que sí. Por qué? Porque todas as partes implicadas no conflicto están nunha posición difícil. Ben é certo que en virtude de razóns diferentes. Está, por razóns obvias, nunha posición difícil o goberno ucraniano.
Ainda que o exército do país ten resistido de maneira sorprendente, a posición militar non é cómoda. Desde o meu punto de vista, o exército ou as milicias ucranianas están presentes nas fronteiras septentrional, oriental e meridional da República. Mas se o exército ruso rompese as liñas de frente nalgún destes lugares, prácticamente non encontraría resistencia ucraniana no resto do territorio do país. En Rusia, nas últimas semanas, foron frecuentes as análises que salientaban que se Rusia conseguía ocupar Kharkov ou Mariupol, o goberno ucraniano se desmoronaría. Era unha exaxeración, mas non carecía por completo de alicerce. Tampouco non é cómoda a posición da Rusia de Putin. Por qué? En primeiro lugar, porque é evidente que as operacións militares non están a desenvolverse como os gobernantes rusos esperaban. Neste caso, non estou a interpretar dados. Os propios voceiros do Ministerio de Defensa ruso recoñecen que as cousas non se desenvolven cun arranxo ao ritmo inicialmente previsto. Rusia ten un segundo problema, e é que vai facer cos territorios que ocupe, tanto máis se eses territorios son moi amplos. Como se controla na versión maximalista un país de 600.000 km cuadrados con 46 millóns de habitantes e unha población mayoritariamente hostil? As únicas ferramentas de análise das que dispomos para enfrentar esta cuestión chegan da man do que aconteceu en 1941, cando a Wehrmacht alemana ocupou Ucrania, Bielorrusia e boa parte da propia Rusia, con instrumentos de represión que supoño non preciso identificar. Mas Rusia ten un terceiro problema, que é o derivado das sancións internacionais, que neste caso, a diferencia das que se desenvolveron en 2014, están a criar problemas graves nos circuitos económicos, financeiros e comerciais da Federación Rusa. Segundo un pronóstico das últimas horas, as previsións anuncian que esa economía recuará entre un 10 e un 12% no ano no que estamos. Os niveis de desemprego multiplicaránse por 2 e a inflación alcanzará cifras do 20 ou do 25%. Outro problema para Putin son os seus oligarcas. É certo que a maioría delas son figuras máis ou menos próximas ao presidente, mas con toda evidencia non deben estar moi satisfeitas co que está a acontecer. Boa parte do seu negocio se veu abaixo nas dúas últimas semanas. Non sabemos, en fin, que é o que acontece coa opinión pública rusa. É certo que hai uns días o Centro Levada, que é un centro independente, concluiu que un 80% dos rusos apoian nun grau ou noutro a intervención militar en Ucrania. Mas o propio Centro Levada leva moito tempo afirmando que as súas análises non son fiáveis porque boa parte das persoas obxecto dos inquéritos confesan que non están en condicións de expresarse de maneira libre. Nestas situacións, creo que un ten direito a chegar á conclusión de que o de Ucrania comeza a marcar de maneira significativa a boa parte dos cidadáns da Federación Rusa. Estamos a falar dun espazo xeográfico moi próximo, na xeografía e nas emocións. Con certeza, as imaxes das babushkas, das avoas ucranianas, fuxindo despavoridas ante os bombardeamentos, marcan determinadas percepcións de populacións que, non esquezades, teñen familiares a un e outro lado da fronteira. Non sabemos que está a acontecer cos corpos dos soldados rusos mortos. Hai dúas semanas, un xornal próximo a Putin, Komsomolskaya Pravda, recolleu durante uns minutos na súa páxina web unha estimación que falaba de case 10.000 soldados rusos mortos. Que aconteceu cos seus corpos? Estamos ante unha repetición do que se fixo valer ao abrigo da intervención militar soviética en Afganistán
en 1979 e das dúas guerras de Chechenia, conflictos nos que os soldados rusos que combatían procedían sempre de zonas rurais, de tal maneira que se esquivaba o risco da chegada dos corpos ás grandes cidades. Hai unhas semanas, permitidme difundir unhas declaracións do que pasa por ser o único diputado da Duma, da Cámara Baixa do Parlamento Ruso, que se opón á guerra, un diputado comunista por Samara chamado Mikhail Medvedev. Medvedev dicía: eu apoyei as declaracións de independencia das repúblicas populares do Donbás, porque pensei que era a maneira axeitada de pôr freo aos bombardeamentos indiscriminados realizados sobre a población civil polo exército ucraniano. Mas non sei que ten que ver coa causa da paz o facto de bombardear Kiev, mas aínda de tentar ocupar a capital ucraniana. Sospeito que formas de razoar similares ás de Medvedev pasan pola cabeza de moitos cidadáns rusos. Tampouco non é cómoda, en fin, a posición das potencias occidentais. Por que neste caso? Porque o risco dunha desestabilización en Rusia está aquí diante dos nosos ollos. Non podemos desbotar a posibilidade de que se desenvolva en Moscovo un golpe de palacio que coloque no posto de Putin a unha figura menos agresiva, con unha imaxe mellor, como, por exemplo, o expresidente Dmitri Medvedev. Tampouco podemos refugar o horizonte de que se escoite ruido de sables na medida en que a operación militar en Ucrania, repito, non está a desenvolverse conforme o previsto, e isto podría provocar fendas no aparello militar. Estou a falar, non esquecedes, do maior Estado federal do planeta con relacións moi delicadas nos seus alicerces. Estou a falar, en fin, dun país no que se acobillan varios centenares de armas nucleares, algo que obriga a considerar con moito detalle os riscos que se asumen. Entendo eu que as potencias occidentais nunca responderan de maneira clara a unha pregunta decisiva. Que é o que lles interesa máis? Unha Rusia forte que poña orde no seu patio traseiro ou unha Rusia débil que permita garantir a rapina occidental dos seus recursos? Neste horizonte non cómpre desbotar tampouco a perspectiva de que as potencias occidentais, a cabo, prefiran apoiar a Putin como garantía de que Rusia non estoupa ou non se desmembra. Hai unha única instancia que sae manifestamente adiante das sucesivas crises que tiven que analizar: a OTAN. E isto é unha moi má noticia para as xentes que conservan a cordura da necesidade de contestar a miseria no que estamos. O afortalamento da OTAN é unha garantía de militarización, de autoritarismo, de represión das disidencias, de inxerencia e de intervencións militares que, sospeito, non van precisar a etiqueta ficticia de humanitarias que receberan en tantos momentos nas tres últimas décadas. Quinta e última das miñas observacións na forma de dúas conclusións. Cal é a primeira? Se hai unha pregunta que tiven que enfrentar moitas veces nos 15 últimos anos, desde a crise de Osetia do Sul no verán de 2008, é a relativa a se estamos diante dunha nova Guerra Fría. Xa sei que o que acontece en Ucrania obriga a revisar moitos dos elementos da miña resposta, mas prefiro formulala tal e como a formulei tantas veces nos tres últimos lustros. O meu arrouto inicial consiste en responder que non a esa pregunta. Por qué? Por dúas razóns. A primeira é que os dous blocos teóricamente enfrentados compartillan o mesmo sistema económico, o capitalismo. Se así o queredes, un capitalismo marcado por eventuais modulacións diferentes nun lado e noutro. Isto significa que compartillan tamén intereses comuns.
remito ao que dixen antes en relación cos suministros rusos de gas natural, de tal forma que unha confrontación abrasiva mantida no tempo durante anos é difícil de imaginar. A segunda razón que xustifica o meu receo ante a hipótese dunha nova Guerra Fría fala de novo da disparidade das capacidades dos axentes enfrentados. Segundo unha avaliación que recoñezo que é controvertida, hai 4 Estados membros da OTAN, cada un dos cales por separado exhibe un orzamento militar superior ao ruso. Falo dos Estados Unidos, da França, da Alemanha e do Reino Unido. Nestas condicións, de novo, a imaxe dunha confrontación entre blocos máis ou menos dotados de capacidades similares esmorece. É certo, sí, que Rusia é unha potencia nuclear e isto obriga a reequilibrar a relación que veño de deseñar. Teredes observado, porén, que introducín a miña resposta cunha fórmula verbal que repito agora. Dixen, o meu arrouto inicial consiste en responder que non. A que ven esta cláusula do arrouto inicial? Un elemento que estaba agochado na Guerra Fría tradicional, mas que tiña un relevo central para explicar esta última, é, desde o meu punto de vista, xa o dixen antes, a explicación maior do que está a acontecer nestas horas. De que estou a falar? Cando pensamos na Guerra Fría tradicional, na protagonizada por Estados Unidos e a Unión Soviética entre 1948 e 1991, a primeira idea que ven á mente é a dunha confrontación entre cosmovisións ideolóxicas. Dunha banda estaría o capitalismo liberal occidental e de outra, iso que de maneira moi infeliz demos en chamar o comunismo propio da Unión Soviética. Teño eu a impresión de que por trás desta corteza ideolóxica o que había era unha confrontación clásica entre imperios. A Unión Soviética tiña herdado boa parte dos alicerces do Imperio Ruso e da outra banda da fronteira agromaban os puros vencellados cun imperio nacente, o norteamericano, e os restos de imperios como o alemán, o francés e o inglés. Intúo eu que isto é o que se revela nestas horas en Ucrania. Xa o dixen antes, desde o meu punto de vista, para explicar este conflicto, non sirven ou serven escasamente dados que apuntan a modelos económicos, sistemas políticos ou cosmovisións ideolóxicas. Cal é a segunda das miñas conclusións? Teño que levantar inevitablemente o ollar. Algunhas das persoas que estades aquí sabedes que dediquei moito tempo nos últimos anos a traballar sobre a perspectiva do decrecemento e a teoría do colapso. Cada vez estou máis convencido de que nos achegamos a marchas forzadas a un colapso xeral do sistema que padecemos, que ten a súa orixe principal nas mudanzas climáticas e no esgotamento da maioría das materias primas enerxéticas que hoxe empregamos, con outras crises na rebotica, a demográfica, a social, a dos cuidados, a financeira, a crise das diferentes violencias que temos que enfrentar. Por trás de moitas das miñas reflexións, hai un conceito central, o do ecofascismo. Xa sei que este vocábulo parece moderadamente sorprendente. Estamos afeitas a concluir que o prefixo eco debe acompañar sempre realidades saudáveis ou, como pouco, realidades neutras. Debo lembrarvos, porén, que no Partido Alemán Nacional Socialista, o Partido de Hitler operou un activo grupo de presión de carácter ecolóxico que defendía a volta ao mundo rural, que rexeitaba as consecuencias negativas derivadas da urbanización e da industrialización, que postulaba no seu caso o desenvolvemento de prácticas de corte vexetariano, todo iso naturalmente ao servizo dunha raza escollida que estaba en condicións de impor regras de xogo de obrigada satisfacción a quen non participaban desa raza.
Moitas veces recomendei nos últimos anos a leitura dun libro dun xornalista alemán chamado Karl Ameri. Na súa versión española, o libro intitúlase Auschwitz, o nome do campo de exterminio nazi da Polonia, comienza el siglo XXI entre signos de interrogación. A tese principal que desenvolve Ameri nesa obra salienta que estaríamos moi errados se concluísemos que as políticas que abrazaron os nazis alemáns 80 anos atrás remeten a un momento histórico singularísimo, conxuntural e afortunadamente irrepetível. Ameri exhórtanos antes ben a estudar polo miúdo esas políticas por qué? Porque bon poden reaparecer nos anos próximos, non defendidas ahora por ultramarxinais grupos neonazis, senón postuladas por algúns dos principais centros de poder político e económico, cada vez máis conscientes da escaseza xeral que se aveciña e cada vez máis firmemente decididos a preservaren esos recursos escasos nunhas poucas mans en virtude dun proxecto de darwinismo social militarizado de ecofascismo. Ben podedes intuir que por trás da proposta ecofascista está nun lugar privilexiado unha discusión demográfica. Está a idea de que no planeta sobra xente, de tal maneira que se trataría de marxinalizar a quen sobran, isto xa o fan en a versión máis extrema, literalmente, de exterminalos. Teño eu a impresión de que nos dous últimos anos foron facéndose valer procesos moi delicados que nos colocan no ronsel de isto que veño de contar. En que estou a pensar? En primeiro lugar, na pandemia, coa demostración palmaria de que é posible alcanzar un formidável exercicio de servidume voluntaria de populacións enteiras. En segundo lugar, un feixe de noticias que chegaron no outono pasado e que asumiron a forma de problemas cada vez máis graves nos circuitos económicos, comerciais e financeiros, de problemas nos suministros de materias primas enerxéticas, de encarecimentos salvaxes nos custos de movimento de mercadorías, ou dese globo sonda que chegou de Austria no mes de novembro e que anunciaba que as unidades do exército austriaco estaban a traballar para alcanzar unha plena autonomía en enerxía e agua para facer frente a un posible apagón xeral e socorrer a población civil, que ben sabedes que é o que adoitan facer as forzas armadas en todo o planeta. Mas estou pensando, como non, na guerra ucraniana, sin que na miña sosobra sexa capaz de colocala no miolo desta reflexión. O único que podo asinalar é que non é o mesmo un ecofascismo desenvolvido antes do colapso, que ben pode lembrar a unha terceira guerra mundial, que un ecofascismo que se faga valer despois do colapso. Tamén sei que un colapso rápido é para nós, ou a menos para min, máis interesante que un colapso lento, na medida en que dificultará a tarefa de organización das redes do sistema. Non sei, en fin, se asistiremos á manifestación dun único fascismo de vocación planetaria ou de varios ecofascismos diferentes que, mal que ben, se axeitarán as instancias dos Estados-Nación e das súas lógicas imperiais, algo que viría a perfilar un horizonte en virtude do que a guerra ucraniana tería na rebotica unha disputa relativa a quen debe participar dese proxecto planetario de ecofascismo ou non. En calquera caso, eu falei durante anos do colapso como algo que debía manifestarse no futuro e hoxe estou cada vez máis convencido de que estamos xa no colapso. Digo de outra maneira, se hai 3 ou 4 anos alguén me tivese preguntado, de facto me preguntaran, se eu acreditaba realmente que íamos a asistir a un colapso xeral, a miña resposta teria sido, sí, acredito, mas probablemente eu, en virtude da miña idade, non o vou ver. Infelizmente, esta conclusión
xa non me parece tan evidente, e non porque eu este a experimentar un franco proceso de rexuvenecemento, que tamén, senón porque as cousas parecen cada vez máis duras. Nos últimos anos, e termino, mencionei 6 ou 7 verbos que desde o meu punto de vista deben ser o miolo dunha tarefa de reconstrucción social completamente diferente, de crecer, desurbanizar, destecnoloxizar, despatriarcalizar, descolonizar, descomplexizar e desmilitarizar as nosas vidas e as nosas sociedades. Infelizmente non vexo nada disto nas políticas dos nosos gobernantes, aquí e acolá. Non vexo ningunha conciencia dos límites. Como ben dixeches antes, a nosa primeira tarefa é sair das ilusións ópticas do crecemento. Non vexo ningún proxecto que apunte a redistribuir radicalmente a riqueza, que é a única maneira de conseguir que no escenario do colapso ninguén fica fora. Non vexo ningunha vontade de artellar proxectos colectivos e comunais como os que precisamos con urxencia. E non vexo, claro, ningún horizonte de desmilitarización de todas as relaciones. Aínda que a proposta tenga as súas limitacións, eu prefiro repetir o que dixen ao principio. Non a guerra entre os povos, non a paz entre as clases. Obrigado por terme escoitado. Gracias.